Que tal, saudos? Detido en Panamá o principal sospeitoso do asasinato no 2009 de dúas mulleres chinesas en Pontevedra. O home fuxira a China antes de ser detido e unha vez alí o país denegou a España a súa extradición. Vémolo de contado despois dos titulares. Paso adiante na legalización do tinto de Barrantes. A Xunta completou o trámite de solicitude formal para a inscripción da folla redonda como variedade comercial. A Consellería do Medio Rural entregou xa o material vexetal requirido para que dende o Ministerio de Agricultura se inicien os ensaios oficiais concluíntes para o seu correspondente rexistro. O BNG pide ao presidente da Deputación de Pontevedra que sustitúa a Rafa Domínguez como encargado das obras do Museo Pontevedrés. Segundo os nacionalistas, 2 anos despois do cambio no goberno provincial, Domínguez ten demostrado a súa incapacidade para avanzar nos proxectos dos edificios centrais e de Santa Clara. Aseguran dende o bloque que actualmente están peor que no 2023. Preocupación entre os veciños e comerciantes de Ribeira ante a proliferación de ratas no centro da cidade. Denuncian que os roedores chegan a entrar ao interior dos establecementos comerciais, polo que piden ao Concello que tome medidas. E concentración contra o xenocidio en Palestina esta fin de semana en Ribeira. O municipio acollerá este sábado unha vixilia solidaria. Está convocada polo colectivo Somos Refuxio do Barbanza. O acto durará 24 horas instalando un campamento no que se van desenvolver actividades durante toda a xornada con microaberto, concertos e un espazo informativo. Esta vindeira fin de semana terá lugar na Pobra unha nova edición do Torneo Internacional con Galsa de fútbol base a favor de Aladina, da Fundación Aladina. A cita reunirá a un total de 39 equipos de categoría alevín procedentes das mellores canteiras, non só de España, senón que tamén do ámbito internacional. Asuntos que tratamos agora mesmiño aquí en Canal Rías Baixas nas novas do día. Comezamos. Detido en Panamá o principal sospeitoso do asasinato en 2009 de dúas mulleres chinesas en Pontevedra. O home Wen Bin-sun fuxira a China antes de ser detido e unha vez alí o país denegou a España a súa extradición. Foron as autoridades de Panamá as que informaron da súa detención que se produciu no aeroporto internacional de Tocumen. Segundo publicaron nas súas redes sociais, o home procedía de París e figuraba como requirido por España con notificación vermella. O crime produciuse en Pontevedra no ano 2009 nun piso da rúa Amado Carballo no que residían dúas mulleres de nacionalidade chinesa de 43 e 45 anos. A primeira morrera por estrangulamento, a segunda fora asfixiada con cinta de embalar. Por estas dúas mortes sentara na bancada un único acusado que finalmente fora declarado culpable tan só dun dos homicidios por un xurado popular. Foi condenado a 14 anos de cadea, pero finalmente a pena foi revocada polo Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. O segundo sospeitoso, identificado como Wen Bin-sun, nunca foi xulgado. Agora, tras ser arrestado en Panamá, será extraditado a España para ser procesado. Preocupación entre a veciñanza e comerciantes de Ribeira ante a proliferación de ratas no centro da cidade. Denuncian que os roedores chegan incluso a entrar dentro dos establecementos comerciais e piden ao Concello que se tome medidas. Nas últimas semanas, os residentes do centro de Ribeira vense obrigados a convivir cunhas desagradables veciñas. A proliferación de ratas nalgunhas rúas como a de Lugo ou Rosalía de Castro motivou as queixas de veciños e comerciantes que alertan do grave problema de saúde que pode chegar a acontecer. Eu vin un día unha grande como un demonio, a media amortizada, logo na vin, logo non viva, así media amortizada, pero era bastante jopa. Subindo a cosa esa que no centro despois do ayuntamiento para arriba. Un veciño meu xa matou unha, hai varias porque ali tamén na zona hai cans, botanlle de comer jaliñas, entonces acuden aí e non botan ningún produto nos desajos. Hai ratas e hai como conexos, como gatos de grandes. Hai por Ribeira, por aí polo centro, vinas sacaron as fotos e todo. Sí, hai ratas, sí. Hai ratas porque non hai limpieza.
Os contenedores pasas por aí e cheiras, eu xa paso por aí xa bajan de devolver. Demandan maior limpeza, especialmente no que respecta ao baleirado de contedores, así como un maior control nas fincas abandonadas onde prolifera a maleza e o lixo. Que fajan algo, porque ratas, por aquí, ese cachinho de monte que hai, botan porquería, e as ratas van a queren comer. Un día vamos a comer a nos polos pés. Antiguamente botaban nos acanterillados, botaban de veneno, pero agora non deben de botar ou reproducironse cantidad. Dende o Concello explican que o incremento da presenza de roedores na rúa débese ao novo marco normativo en materia de control de pragas. Os rodenticidas usados para a derratización, baseados en compostos anticoagulantes, implican que busquen saída ao exterior antes de morrer. Paso adiante na legalización do tinto de Barrantes. A Xunta completou o trámite de solicitude formal para a inscripción da folla redonda como variedade comercial. A Consellería do Medio Rural entregou xa o material vexetal requirido para que, dende o Ministerio de Agricultura, se inicien os ensaios oficiais concluíntes para o seu correspondente rexistro. O proceso podería rematar no 2027. A legalización do tinto de Barrantes está hoxe un chisco máis preto. A Consellería do Medio Rural completou o trámite da solicitude formal da inscripción da folla redonda como variedade vitivinícola comercial. Creo que é de xustiza pois que esa variedade se recoñeza porque así o é aquí e así o sinte pois Ribadumia, e traballaremos pois para que canto antes posible pois chegue ese recoñecemento. Ese recoñecemento podría chegar como mínimo en 2027, segundo indicaron hoxe. A Xunta xa entregou o material vexetal requirido para que dende o Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación se inicien os ensaios oficiais concluíntes para o seu correspondente rexistro. Xunto cos estudos que se ampliarán tamén no IMIDA pertenecente ao Ministerio de Agricultura, pois, unha vez tido o informe final da característica de variedade e conforme un viño cabal coa calidade enolóxica dos viños que se amparan, pois, rematado este proceso, pois poderá ser inscrita neste rexistro comercial de variedades e posteriormente tamén no potencial vitícola dos viños galegos. Aquí na Estación Experimental de Viticultura e Enoloxía de Ribadumia completouse a avaliación sanitaria do material vexetal desta caste, o que permitiu completar o procedemento de solicitude formal. Pasos fundamentais, lembraba hoxe o alcalde, que agarda sirvan para acadar esa ansiada legalización desta variedade híbrida. Somos conscientes e vimos traballando xa dende fai uns anos de que a regularización é fundamental e se deron pasos importantes, non? Pasos precisamente para chegar a ese obxectivo final de inscribir esta variedade no rexistro de variedades da propia Xunta de Galicia. Unha variedade, apuntou ademais o xo alcalde, que ven arroupada tamén pola súa fonda pegada no territorio e na veciñanza, avalada por unha festa de exaltación con máis de medio século de historia. O BNG pide ao presidente da Deputación de Pontevedra que sustitúa a Rafa Domínguez como encargado das obras do Museo Pontevedrés. Segundo César Mosquera, 2 anos despois do cambio no goberno provincial, Domínguez ten demostrado a súa incapacidade para avanzar nos proxectos dos edificios centrais e de Santa Clara. Asegurou o nacionalista que actualmente están peor que no 2023. O estado de tramitación dos proxectos dos edificios centrais do Museo de Pontevedra e do Convento de Santa Clara preocupa ao BNG. Unha situación da que o voceiro nacionalista na Deputación, César Mosquera, responsabiliza o actual vicepresidente, Rafa Domínguez. Levamos 2 anos en que o que nos topamos é con pois a nada. Pois, bueno, sempre é unha patada a seguir, non? Dentro de uns meses xa presentarei, dentro de uns meses, ou unha liada, non? Os que sabemos como van estas cousas, pois sabemos que eran liadas que o único que facían era retrasar e poñer cada vez máis complicadas o sacalo para diante, non? Mosquera recordou que xa se cumpriron 2 anos dende que o anterior goberno provincial aprobara no 2023 o proxecto orixinal para os edificios centrais que tiña o visto bo de patrimonio, orzamento dispoñible e a previsión da modificación do PEPRICA que chegou días despois. Todo listo, dixo o nacionalista, para licitar. No ano 2027 cúmplese o centenario do museo.
da creación do Museo de Pontevedra. E a folla de ruta era ter, para ese momento, pois tanto o edificios centrais pois rehabilitados e musealizados, Santa Clara pois telo francamente, pois, se non rematado, polo menos a horta sí. O voceiro nacionalista recoñeceu que se trata dunha obra complexa, pero asegurou que a día de hoxe o proxecto está máis atrasado que hai 2 anos. Por iso pediu ao presidente da Deputación que tome medidas. O museo máis importante de Galicia, que tiña os proxectos en marcha, pois se quere desatrancalo, se quere non que avance, pois eu recomendaríalle, pediríalle que releva o señor Domínguez, que demostrou nos 2 anos que o único que fai é liala, pero que xestionar, a verdade que é radicalmente incapaz. Estas acusacións de César Mosquera xa tiveron resposta. Segundo Rafa Domínguez, o proxecto que atoparon os populares cando chegaron ao goberno era básico, non estaba finalizado e non tiña autorización de patrimonio, licenza municipal, nin fora licitado. Ademais, acusou a Mosquera de mentir e responsabilizouno da perda de 3 millóns de euros de fondos europeos concedidos para esta actuación se finalmente a Deputación non consegue cumprir os prazos. Así as cousas, o vicepresidente asegurou que o proxecto definitivo agarda o visto bo de patrimonio dende febreiro deste ano. E o Concello de Pontevedra mantén as súas previsións. O Parque da Parda estará rematado no ano 2027. Hoxe o alcalde visitou os traballos que asegurou avanzan en tempo e forma. De feito, Miguel Anxo Fernández Lores confía en que se poidan acurtar os prazos e que as obras da que será a maior zona verde da cidade estean rematadas antes da data límite. A intervención conta cun orzamento de 5,3 millóns de euros. 2 meses despois do seu inicio, as obras do futuro Parque da Parda avanzan en tempo e forma. O Concello de Pontevedra mantén a previsión inicial e calcula que os traballos estarán rematados no 2027. Así as cousas, intentarase acurtar esta previsión. Non parece que haxa moitas cousas feitas, pero sí que hai moitas cousas feitas, sobre todo de sacar materiais que había que quitar, desentullar, etc. Vai ser o maior parque de Pontevedra, nunha zona de crecemento e necesario, non? A actuación céntrase actualmente na preparación dunha plataforma a 23 metros e medio sobre o nivel do mar, que estaría un pouco máis elevada en algúns puntos da parcela de 34.650 metros cadrados. A intervención ten un orzamento de 5,3 millóns de euros e conectará a cidade da Xustiza coas rúas Entrevías e Otero Pedrallo. E o que vamos a facer é conectar todo o barrio da Parda, que está en crecemento, pois con o resto da cidade a través do Paseo do Gafos, que conectaría despois de Entrevías en Otero Pedrallo, non? Unha das características deste parque será a presenza dun río artificial froito da canalización de varios olleiros que se atopan na zona e que atravesará a parcela. Localizáronse os olleiros que están nesa parte de aí, que se canalizarán por unha especie de canal ou de río artificial, menos agua da que en principio estaba prevista, pero sí que hai olleiros que están nesa zona máis alta e se conectará todo para darlle, bueno, vai a ser, digamos, un eixo, non? Esa canalización de agua de todo o parque, non? Os traballos de construción deste parque contemplan tamén outro dos proxectos que o goberno local ten para o futuro desta parcela. Así reservaránse 10.000 metros cadrados para o pabillón de deportes. Eu creo que daqui a final de mandato se poden tomar moitas decisións desde co estudio de viabilidade que temos que ter, decidir definitivamente que tipo de deportes van, que tamaño ten que ter, etc. E logo tomaremos a decisión. Pero eu quero deixalo todo perfectamente preparado antes do próximo mandato. Independentemente que non se inicia a obra ou que non, ou que sí, igual se pode iniciar, non sei, depende como evolucione todo, non? Pero agora temos outras cousas en marcha. Na parcela construirase ademais un aparcadoiro con máis de 200 prazas e un gran parque infantil na zona máis próxima ao acceso polos xulgados. Tamén se poderá entrar no espazo pola rúa Entrevías, onde haberá outro pequeno aparcadoiro. En Ribeira, o Concello está a mellorar o servizo de abastecemento de auga na parroquia de Palmeira coa ampliación da rede na rúa Río Azor. A obra que xa está a ser acometida conta cun prazo de execución aproximado de 3 meses e un orzamento de máis de 90.000 euros, con cargo ao POS da Deputación da Coruña. O obxectivo destes traballos é dar cumprimento a unha carencia histórica desta zona que contaba cunha rede de só 75 milímetros de diámetro, claramente insuficiente para
para garantir un caudal e unha presión axeitados ás numerosas vivendas existentes. En Rianxo Concello comezou xa as obras da primeira fase do proxecto de renovación das luminarias do Paseo Marítimo. A actuación afecta o treito comprendido entre Sete Fogas e a Carballeira. A actuación iniciada esta semana é a primeira fase dun proxecto máis amplo, que busca, en 3 fases, a renovación total das luminarias de todo o Paseo Marítimo rianxeiro, para garantir así o seu uso e disfrute por parte de toda a veciñanza durante todo o ano, en condicións de seguridade. O proxecto, no seu total, conta cun orzamento duns 90.000 euros. Esta primeira fase permitirá renovar o tramo comprendido entre Sete Fogas e a Carballeira. As luminarias actuais sustituiránse por outras de maior eficiencia enerxética, que empregarán tecnoloxía LED, o que suporá ademais unha diminución considerable da factura eléctrica. Son 3 fases de aproximadamente 30.000 euros cada unha delas e que, insisto, esperamos que nos próximos meses, nos próximos anos, nos permitan acometer esta renovación completa das luminarias do Paseo Marítimo, unha actuación necesaria por varias razóns. En primeiro lugar, porque vamos a aproveitar para cambiar o tipo de iluminación, pues unha iluminación moito máis efectiva, moito máis amable, además no entorno no que está, é máis sostible porque empregaremos tecnoloxía LED, non? Dende o Concello ven necesaria esta actuación despois de moitos anos en realizar tarefas de mantemento nel. Unha actuación que se fai necesaria porque despois de tantos anos que está o Paseo Marítimo feito e que tantos anos que ten estas as luminarias que imos cambiar postas, pois apenas se fixo un traballo de mantemento das mesmas. A día de hoxe son moitos os tramos que están en absoluta penumbra, o que dificulta ou prácticamente imposibilita o uso do paseo, particularmente pois nas épocas do ano no que as horas de luz son menos, non? Entón, con esta actuación que vamos levar a cabo, pois vamos resolver, insisto, en 3 fases esa problemática, cambiar a totalidade das luminarias e que o Paseo Marítimo pois sea un entorno moito máis seguro para poder empregar en todo o ano, non? Quedan por diante moitas outras tarefas, non, que teñen que ver co Paseo Marítimo e cuxa situación actual obedece tamén a esa falta de mantemento durante moito tempo, non? Falamos da cuestión de mobiliario urbano ao longo do seu percorrido que necesita tamén melloras, falamos do propio firme do paseo que tamén en determinados sitios pois dificulta o tránsito por pedras e demais que se van levantando. Procuraremos pouco a pouco ir atendendo tamén a estas demandas. Bueno, hoxe é o Día Internacional do Té e na provincia de Pontevedra celebraron esta xornada no Mosteiro da Armenteira. Por suposto, bebendo té, pero feito con camelia. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. Ribeira acollerá este sábado unha vixilia solidaria contra o xenocidio en Palestina. Está convocada polo colectivo Somos Refuxio do Barbanza. O acto prolongarase durante 24 horas, incluindo actividades culturais e informativas. A comarca do Barbanza alzará a voz contra o xenocidio israelí en Palestina. A representación do colectivo Somos Refuxio no Barbanza convocou unha vixilia solidaria, como xa fixeran no 2016, ano da súa constitución tras a crise dos refuxiados de Siria. Cando foi o tema de Siria, a acampada de aquí de Ribeira fixérase na Praza do Concello. Nesta ocasión, como a Praza do Concello está ainda un pouquiño desbaratada, vámola facer na Porta do Sol, tal como se comunicou xa no seu día tanto a Delegación do Goberno como ao Concello. A vixilia dará comezo este sábado ás 4 da tarde e durará 24 horas. Instalarase un campamento no que se desenvolverán actividades durante toda a xornada, con micro aberto, concertos e un espazo informativo. Unha das actividades que faremos será a participación dun micro aberto das persoas que queiran comentar algo. Unha mesa informativa para informar a xente da situación e tamén haberá actuacións musicais que voluntariamente
distintos artistas da comarca se prestaron para tal actividade. Buscan deste xeito solidarizarse co pobo palestino, vítima dunha escalada de violencia que ao longo do último ano levou a súa poboación ao bordo do exterminio. Non é soamente os bombardeos contra a poboación civil, contra as súas vivendas, contra os hospitais. O ataque aos hospitais impide non soamente que as persoas vayan ali a curar as feridas provocadas polos bombardeos, senón que impide que podan acudir ali para calquera atención que precisen, xa sexa seguimento de embarazos, partos, tratamentos crónicos de enfermedade, tratamentos continuados de enfermedades crónicas. Esta situación vese agravada polo bloqueo que está a exercer o exército israelí que impide a entrada de axuda humanitaria, mediciñas, alimentos, auga. Estes días veño de ler a noticia do falecemento dun bebé de meses de inanición. O sea, están literalmente matando a todo un pobo. Convidan os asistentes a levar candeas, bandeiras ou cartéis con mensaxes de apoio para denunciar o horror que os organismos internacionais xa cualifican de xenocidio. Bueno, cambiamos de tema. O Día Internacional do Té celebrouse na provincia de Pontevedra dende o Mosteiro da Armenteira. A Deputación de Pontevedra conmemorou ali esta xornada cunha degustación de tés producidos con camelias da finca Areiro. Ali, ademais, extraese o aceite das sementes que recollen as monxas nos xardíns da Armenteira, co que logo elaboran xabóns e outros produtos cosméticos. Despois da auga, o té é a bebida máis consumida en todo o mundo. Na provincia de Pontevedra hai un vínculo especial con el grazas á camelia. Nun dos lugares do Salnés onde podemos atopar un dos mellores xardíns de camelias, no Mosteiro da Armenteira, a Deputación conmemorou hoxe o Día Internacional do Té. O Día Internacional do Té celébrase dende o ano 2020. O lema deste ano é unha cunca de té para mellorar a vida. Porque o té é o medio de subsistencia de moitas familias. Nesta celebración, veciños da zona e visitantes puideron degustar tés producidos con camelias da finca Areiro, un atractivo turístico, pero tamén unha nova fonte de riqueza que explora xa novas vías de negocio. Creo que isto é unha fonte de ingresos, a verdade que pode ser un recurso económico. Non temos algún chef interesado que vai facer o curso para poñer o té, xa fixa plantación no seu establecimento, vai facer xa poñer na súa carta do seu restaurante un chef estrella Michelin. O presidente provincial aproveitou para salientar o potencial da flor da camelia, situando a provincia de Pontevedra no mapa, como fixo recentemente a Deputación no Xapón no Congreso Internacional da Camelia. E ali, pois, o que lle trasladamos ao mundo, pois foi ese extensa, rico, variado patrimonio que aquí está vencellado a camelia, algo que sorprendeu en base ao que puidemos percibir. E logo tamén se trasladaron ali conclusións de estudios que foron tremendamente interesantes para o resto do mundo, pero nós tamén, lóxicamente, tivemos esa faceta de recoller cuestións. E Pontevedra acollerá un encontro ibérico de arte téxtil. Trátase da quinta edición da mostra Peninsulares que se desenvolverá na cidade do 15 de outubro ao 15 de novembro. Chegará á capital pontevedresa despois de pasar polo municipio portugués de Guimaraes durante o verán baixo o título Modos de Ver. O proxecto está promovido pola entidade cultural Índigo Proyectos e os responsables da Bienal de Arte Téxtil con Textiles de Guimaraes e será a primeira vez que chegue a Galicia. É un evento bienal dirixido á promoción da arte téxtil contemporánea portuguesa e española. As sedes das actividades enmarcadas en Peninsulares serán o Pazo da Cultura e a Sala Universitaria Profesor Manuel Moldes na Facultade de Belas Artes. Es una exposición que exponen 5 o 6 artistas de cada país. Hay siempre residencias artísticas. En Portugal una artista española y una portuguesa, aquí también. En España también, y luego hay talleres, cuando podemos organizamos talleres, organizamos charlas, visitas guiadas. Nos hemos centrado en cómo vemos ahora la naturaleza, la relación del hombre con la naturaleza. Estamos acostumbrados como género humano a considerarnos a nosotros mismos como lo más. Llevamos ya unas décadas, pero sobre todo últimamente, que está cambiando porque estamos también siendo conscientes del desastre, ¿no?, que está provocando esa forma de trabajar. Y deterioro ambiental, deterioro social, agotamiento de recursos.
Ribeira acollera un ano máis a mostra de teatro infantil que chega ademais este ano a súa 25ª edición. A cita será do 27 ao 31 deste mes de maio no Auditorio Municipal. O Auditorio Municipal de Ribeira será o escenario un ano máis da mostra de teatro infantil que organiza a Concellería de Cultura. Desenvolverase do 27 ao 31 de maio. En ela participarán varias agrupacións teatrais de colexios da zona. E contará con agrupacións teatrais pois xa consolidadas nesta mostra. Teremos, por exemplo, ao grupo de teatro do CEIP de Artes, teremos ao grupo Alondra de Palmeira, ao grupo do Colexio Ballón, ao grupo Teatriclís da Asociación Cultural Airiños de Rianxo. Como vedes, son grupos que xa pasaron por aquí por Ribeira. Todos estes grupos haránnos as súas montaxes, algunhas son versións, son adaptacións de obras xa coñecidas, pero outras son novas creacións escénicas, froito esa creatividade e originalidade que teñen estes artistas, a fin e ao cabo. Entre as actuacións previstas destaca a actuación do Grupo Infantil Municipal. A obra fálanos de Don Nicanor, que é un persoaxe que vai viaxando polo mundo e se vai atopando animais. Entón, vais atopando animais que por unha razón ou por outra deixaron a súa manda ou máis que nada os botaron. Entonces, na súa viaxe polo mundo vais atopando con diferentes animais que van tendo estos problemas hasta ao final conseguir facer como unha troupe bastante numerosa e chega un momento no que como son tantos non saben moi ben como se van a manter. Todas as funcións serán ás 7:30 da tarde e con entrada de balde. O alumnado dos Salustianos Reieiras da Pobra iniciarase no baile da man do taller Alecrín. Participarán en 3 sesións de baile deportivo como parte do programa de educación física. Ademais das modalidades estándar e latina, pecharán a actividade cun concurso de baile. Os numerosos beneficios que implica o baile deportivo convérteno nun complemento ideal á programación de educación física. Así o entendeu o CEP Salustianos Reieiras da Pobra, que este ano incorpora varias sesións para os nenos de sexto de primaria da man do taller Alecrín. Que nos parece importante a colaboración neste tipo de iniciativas porque enseña varias cousas, enseña, a parte de que educación o integra na materia de educación física e evidentemente, como todos sabedes, o baile pois axuda en moitas facetas físicas, pero tamén en outras moitas, non? Donde se enseña un pouco a cultura, estilos de baile. Todo lo que es expresión corporal, expresión artística, y la mejor manera de trabajar todo esto es siempre a través del baile, todo tipo de coordinaciones que se realizan. Entonces, no solo la parte que doy yo, sino que si para esto además te viene un profesional que te está dando una clase, pues muchísimo mejor. A mí me pareció una idea estupendísima. Entonces elegimos los niños de sexto para que hicieran, porque además transmiten no solo los valores de coordinación y físico, sino también de coeducación, de cooperativismo entre los niños, para que a ellos les va fenomenal. Ao longo desta semana impartiránse 3 sesións para os alumnos de sexto de primaria. Aprenderán os pasos e composicións coreográficas de 2 modalidades estándar e 2 latinas para concluir cun simulacro de concurso de baile. 2 bailes estándar, que son o vals inglés e o vals vienés, na primeira sesión, e na segunda sesión vamos desenvolver rumba e cha-cha-cha. Vale? Con eso todo vamos crear un pequeno programa e na terceira sesión vamos facer un simulacro de competición. É dicir, os rapaces dentro da clase xogan xa a competir con os criterios suaves. Aquí temos un traballo, poñense un dorsal, xa se articulan por parellas, van pasando octavos de final, cuartos de final, vamos facendo toda a tramolla que leva a competición, que é casi a parte máis divertida, que máis desgusta. Obviamente todo o traballo técnico moitas veces non é fácil entregalo. Os rapaces terán así a oportunidade de achegarse ao mundo do baile deportivo, aínda moi descoñecido entre a sociedade. A modalidade estándar inclúe os bailes clásicos como vals, tango ou foxtrot, mentres que en latinos a Federación tan só recoñece samba, pasodoble, rumba, cha-cha-cha e jive como baile deportivo. E agora falamos de fútbol. Esta vindeira fin de semana terá lugar na Pobra unha nova edición do Torneo Internacional con Galsa de Fútbol Base a favor da Fundación Aladina, un torneo que ano tras ano está a cobrar un maior renome. A cita vai reunir un total de 39 equipos da categoría Levín procedentes das mellores canteiras non só de España, senón tamén do ámbito internacional.
A organización do torneo traballa estes días en descanso para que non falte nin o máis mínimo detalle de cara a fin de semana. O Estadio da Alta presentará as súas mellores galas para acoller un campeonato que co paso dos anos se está a converter nun dos de maior renome de todo o ámbito nacional. Están los jardineros, está la brigada de obras, están acabando de dar os últimos retoques y bueno, y parece que incluso el tiempo va a acompañar. Nel tomarán parte un total de 39 equipos en categoría Levín, entre os que se atopan as mellores canteiras de fútbol. Era unha utopía pensar de que a mellor un Madrid, un Zaragoza, un Villarreal que puderan algún día estar no torneo. Hoxe a utopía é creer que un equipo potente de calquer sitio do mundo non queira vir ao torneo. E para min é un orgullo. E todo grazas ao traballo de Julio Mariño e todo o seu equipo, un grupo de voluntarios que pon todo o seu empeño nesta cita, que ten ademais un marcado carácter solidario, xa que todo o recadado no torneo irá a parar á Fundación Aladina. Desde que empezamos en el 2019 con la causa de la Fundación Aladina, llevamos 40.000 euros, cerca de 40.000 euros entregados a la Fundación, una cantidad ya muy importante, y esperemos de que este año también podamos darle una cantidad también importante. Dende a organización agradecen ademais o esforzo e a colaboración de numerosas empresas e negocios da comarca que co seu apoio fan posible este torneo. Pero ademais de deporte e solidariedade, o campeonato representa tamén un pulo económico importante para o comercio e a hostelería da zona. Creo que este torneo a día de hoy está consolidado como uno de los eventos que más repercute en la economía de Arousa Norte, en calidad de coste para la Arousa Norte y lo que recibe a cambio, porque estamos hablando de un retorno económico en este torneo sobre los 600.000 euros, que se dice pronto, ¿entiendes? Entre as novidades deste ano figura tamén a estrea do novo logo, unha marca que intenta representar a esencia do torneo, que agardan se converta xa na imaxe representativa que identifica este campeonato. Pero non só iso, o que busca é que sirva tamén de mensaxe de ánimo para todos os rapaces que padecen esta enfermidade e tamén para as súas familias. Sí, libre de mal, mentras poida facer o torneo, este será o logo oficial do torneo. A verdad que a empresa Kiwi que mo diseñou colle ben a idea que eu quería plasmar. A verdad que é un logo que non quero que se vexa como unha imagen, sino como un mensaje de ánimo a todos os rapaciños que padecen esas enfermedades e máis os familiares. Dicir que con valentía, con ganas de tirar para adelante, se pode. Pois así rematamos, pero a actualidade xa saben continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.